Señora presidenta, señorías, señor Puy, moi cordialmente, o primeiro, a primeira persoa que non cree unha palabra, bueno, alguna que tal vez sí, pero que non cree o que vostede dixo en Deiquí é vostede. Non cree para nada no que dixo, porque se o crese sería un paspán, e non o é. Este é unha persona con unha formación jurídica e económica, profesor de economía e, insisto, discípulo de don Carlos Filiberto Otero Díaz, a quen coñecín dende o ano 57 en diante. Sei moi ben como pensaba. Coñecía mellor o pensamento de Marx que moita xente de esquerda, e a súa tese era impublicable cando a fixo no franquismo, ainda que era un home conservador. Pero conservador é unha cousa, Outra cousa é ser un reaccionario. E ainda cousa pior, ou moi diferente por o momento, é ser simplemente unha especie de Atila en Galiza sin sangue. E ademais, o que pasa é que o que vostede ten que contar aquí é mergúllelle sin querer. Falando da cuestión da débeda dunha enmenda nosa que decía que era contradictoria, por unha banda decimos que non sei que, non vou repetir nem perder os poucos espacios de tempo que teño. Dixo, iso, se se aceptase, o que fai, o faría, é pechar os mercados financeiros a negociación de débeda. Verdad? Perfecto. O seña, orelleiras. Non hai outra forma de financiar a débeda soberana que nos mercados financeiros. Dogma da Santa Metropolitana Iglesia Católica Apostólica de Roma. Por que non financian a débeda soberana os bancos de Estado ou o Banco Central Europeo? Aí está. Ou seña, usted acata unha animalada brutal que rompe absolutamente un dos principios básicos da soberanía dun Estado. O Banco de Estado é un instrumento da soberanía do Estado. E non hai soberanía do Estado, nin no Estado español, Banco de España, porque non pode financiar os gobernos, nin na Unión Europea. Por eso, precisamente, a Unión Europea é un enxendro incluso dentro do seu diseño. E o din todos os cabezas pensantes serias, que é un enxendro de diseño. Porque é como un Estado federal, unha superestrutura federal, sin unha reserva federal como a norteamericana, ou sin un Banco de Estado como... Por lo tanto, vostede mesmo é víctima de eso. Claro, evidentemente. E que agardan vostedes no que goberno do Estado teñen maioría absoluta nas Cortes para modificar determinadas leis? Cando fala de que o imposto sobre a renta das persoas físicas debe ser federal, ou seña, debe ser dos Cortes do Estado, por visto federal, sí. Los federales no sentido aquel de los policías. Mire, sabe, vostede sabe, e non llo vou dicir, e a pregunta é retórica, se quere, sabe vostede cal era o tipo do tramo superior do income tax nos tempos dos anos 40 e 50 en Norteamérica? Dígamo, le estou dicindo que sí, dígame, cal era? Que porcentaxe era? Señor, non dialoguen, por favor, señor Beiras. Señor Beiras, faga o favor. Señor Beiras, non dialoguen, señor Puy, por favor. Señor Beiras, por favor, siga vostede a falar. Non pasa nada, non estou agredindo. Non, non, pero simplemente... É que non vou, ben, non ten mi... Simplemente lle digo que non dialogue, que fale vostede. Ben, díxome, superado 60%, 90% no tempo do New Deal. E chegou, seguiu sendo 80% incluso nos tempos de Eisenhower. E non era o Estado bolchevique, eran os Estados Unidos de Norte América. E non producía o feito de que houvese unha expansión fiscal brutal, porque estaba controlada. Un país, un Estado, con todos os seus defectos, cando cascaron aos mafiosos dos anos 30, 20-30, a la Capone, caparon por delitos fiscales. Aquí, ni siquiera, como se chama, Bárcenas, o cachan por eso, porque parece que non hai problema. Os que máis teñen, e acabo, non só son persoas físicas, é o capital comercial transnacional para as grandes superficies, os que máis teñen, a costa do pequeno normal, da clase media,
o capital financiero, industrial y bancario, eléctricas, as petroleras, todo eso que ustedes no quieren grabar. No peñan con ellas solo de que somos más ricos, no presuman ustedes de ese ridículo impuesto sobre las grandes fortunas. Acabo. Universidades. Mire, a fuga de cerebros en España, en 2012, fueron 4.000, más de 4.000 investigadores. Más de 10.000 investigadores de fuga de cerebros desde 2009. O recorte o 31% de los créditos anuales de Estado para 2012 y 2013, acumulado 31%, para ir más de más sí. Que da lugar a que o investimento, remate, o financiamiento público, ahí más de más sí, esteña no llegue al 0,6% del PIB, cuando mínimo prometido era 2%. En Vigo, una mujer achegouseme para. Muchas gracias, señor Beiras. Ahí no tenga palabra. 30 segundos escasos. Porque a su filla, la Universidad de Moes, acaba de devolverle a becas que concedida a una cantidad que no le dan ni 80 euros por mes para vivir allí. Y digo a ustedes que tienen. Muchas gracias, señor Beiras. Por el Grupo Parlamentario Socialista.